Bueno, pois boas tardes a todos. Imos dar comenzo á Comisión Informativa de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente do día da data previa ao pleno ordinario do mes de decembro. Señor secretario, temos quórum. Moi ben, moitas gracias. O primeiro punto é aprobar a acta anterior, que é correspondiente ao día de 21 de novembro de 2019. Algo que alegar ou aprovámola por unanimidade? Moi ben, moitas gracias. Punto número 2, mocións de urxencia. Según me consta, hai unha, non? Sí, unha proposta da Presidencia neste caso, que é precisamente a aprobación inicial do Programa de Asistencia a Entidades Locais para a xestión de servicios municipais do ciclo da auga para o exercicio 2020. Entón, bueno, pois primeiro que corresponde a aprobar a urxencia, se estades de acordo a favor da urxencia, pois damoslle paso, neste caso, a Javier Bove, que é o xefe da área de Medio Ambiente, que é o encargado de que nos vai explicar por que se trae esta proposta de urxencia e cual é o contido da mesma, non? Que parece que é un pouco unha refundición dos convenios que estaban a toda agora co tema do ciclo da auga, pero xa sin máis ten a palabra Javier, o cual lle agradecemos tamén que unha vez máis se ofrecera voluntario a vir a esta comisión a explicarnos a todos os deputados e deputadas o contido deste programa de asistencia técnica. Entón, bueno, Javier, cando queiras tes a palabra. Unha cuestión, entendo que ratifican todos a urxencia, verdad? Sí, xa dixeron que sí. Gracias, Presidenta. Bueno, boa tarde a todo. Ainda que xa ratificastes o tema da urxencia, eu teño que empezar por, primeiro, pedirvos a todos disculpas e agradecervos, ademais, que aceptedes, porque a idea de traer este programa, con independencia da necesidade de facelo ou non, sempre foi telo preparado para o pleno do mes pasado. Pero, bueno, problemas administrativos diversos, de todos vos coñecidos, sobre todo de tema de naturaleza informática e máis, fixeron que non fora posible e, ademais, o pleno deste mes encima adiantouse unha semana. É dicir, nos hubiéramos tido estos rematados, a data fora ordinaria, o luns que ven ainda se convocaría esta comisión e entraría con normalidade. A outra opción houbera sido deixala para o mes para o pleno de xaneiro, pero, como vos vou explicar ahora, a inmensa maioría dos convenios que sustituye este programa teñen caducidade 31 de decembro, polo tanto, estaríamos un mes ou case 2 meses prácticamente sin ter unha ferramenta que nos permitira estar dando o servicio de asistencia nesta materia aos concellos. Aprobando neste pleno, se finalmente o aprobades, habrá ainda 10 días, me parece, non, de exposición, co cual andaremos, 10 días hábiles. Andaremos aí no 3 ou no 4, moi xustos, pero, bueno, como non creo que ninguén pida o día 2 de xaneiro unha analítica, e se a pide, pois, farase sin problema, non? Bueno, esa é a razón de non deixalo e de traelo por urxencia. Entonces, bueno, pediros disculpas e agradecer a comprensión a este respecto. Bueno, a modo de introdución, aínda que xa sei que non queredes que isto se alongue moito, a cooperación e a asistencia técnica das deputacións, e esta en concreto, en relación aos servicios do ciclo da auga, na parte que atañe a dotación de infraestructuras, pois é unha cooperación tradicional de sempre nesta e en todas as deputacións. Sen embargo, a cooperación e a asistencia técnica na xestión desas infraestructuras do servizo pois non foi tradicional e sigue todavía sin selo en moitas das deputacións. Na de Ourense, en concreto, a asistencia técnica para a xestión dos servizos do ciclo da auga empezou no ano 97 con un par de actuacións. Posteriormente apareceu o Real Decreto 140 que cambiou totalmente as condicións sanitarias da auga e a exigencia por parte dos xestores dos sistemas de abastecemento, con unha serie de controles analíticos que puxo rapidamente manifesto a incapacidade de moitos dos concellos para poderlos facer dunha maneira eficiente, sobre todo económica. A medida que fomos poñendo en marcha estas asistencias á xestión, foron surdindo novas peticións por parte dos concellos. Isto foi dando lugar a unha figura que ata agora foi a que estuvo regulando esta asistencia mediante convenios por bloques de materias, un convenio para as analíticas, outro convenio para a xestión de depuradoras, outro convenio para a xestión de TAPS,
ou ben convenios territoriais, é dicir, convenios para un determinado concello por unhas condicións moi específicas ou para un conxunto de infraestructuras de un grupo moi concreto de concellos. O que se fai agora é desligar todo isto da figura dos convenios por motivos que aparecen expostos na documentación que está a vosa disposición e utilízase a figura do programa na que se engloban todas as accións que neste momento a Diputación ten a disposición dos concellos, como unha especie de carta de servicios onde cada concello pode elixir o que queira na medida en que esa carta de servicios sexamos capaces de prestalo con independencia de que concello sexa ou de que infraestructura sexa sobre a que temos que actuar. Mientras que para aquelas infraestructuras que por a súa peculiaridade ou por a agrupación de concellos que se ven prestando o servicio teñen unha especificidade, se mantén a figura do programa específico ou para ese grupo de concellos, como é o caso da infraestructura de abastecemento en alta, que conocemos como ETAP de Melias, que dá servicio a Nogueira de Ramuín e a Pereiro de Aguiar, que evidentemente os custos desa infraestructura son específicos de aí, ou o programa de asistencia ao Consorcio de Valdeorras, porque tamén ten un espacio territorial moi concreto sobre o que actuar. No resto son accións as que calquer concello se pode adherir en cualquier momento con independencia de que o faga ailladamente a 1, a 5, a 15 e con independencia de que o faga para un sistema de abastecimiento en concreto ou para unha depuradora en concreto ou para o conxunto das infraestructuras do concello. Respecto da figura dos convenios que agora se deixa de utilizar, o programa de unha parte incluye a totalidade das accións que aparecían neses convenios, revisados no que é o importe, pero xa vos adianto que non hai incremento de custo do que se viña cobrando. Aparecen algunhas accións novas, como son a posibilidade de redactar os plans de emergencia por seca, e, polo demais, non plantea ningunha novidade. Non creo que sea de interés ler ora a retaila de accións. Para cada unha desas accións hai un precio establecido, hai unha memoria técnica do servicio onde aparece xustificado ao noso deber o custo, sempre que ese custo que nos calculamos sea igual ou superior ao que nos oferta a nosa concesionaria, admítese o precio da concesionaria, porque está por debaixo do que nos entendemos que é o custo, e, polo tanto, están perfectamente xustificados. Hai algunhas prestacións que teñen custo cero, non? Como é o desatasco de redes de alcantarillado, ou a auscultación de alcantarillas con circuito cerrado de televisión ou a búsqueda de fugas, e que ademais son precisamente esas tres as que teñen un mecanismo de adhesión diferente, porque para esa é pedir a actuación en concreto, é dicir, non hai que estar adherido a esa actuación, non. Cando surde a necesidade de auscultar unha red, pois pídese concretamente. Para o resto, o mecanismo de adhesión é comunicarnos que o Concello, dende tal data, desexa que se lle preste tal ou tales accións. Agás que xa estén dados de alta a día de hoxe en algún dos convenios que desaparecen. Para todos os concellos que están dados de alta en algún dos convenios, o propio plan recolle que automáticamente os consideramos adheridos ás accións equivalentes dese convenio. No programa, en a documentación que tedes, hai uns anexos en as que, hagas error, se relacionan os concellos que a data de hoxe teñen conveniado, ou tiñan conveniado algunha acción a equivalente e, polo tanto, o que nos entendemos que siguen dados de alta, ata que nos manifesten o desexo de darse de baixa. Entón, a grandes rasgos, é isto. Na documentación técnica danse outros datos, que non sei se son de interés, pero a idea esta de prestar asistencia á xestión dos servicios pois surde da dificultad que teñen moitos dos concellos de prestar servicios
con independencia de que haxe ou non infraestructura ou non. A provincia de Ourense, por a razón que sexa, a diferencia de outras, incluso de Galicia, o maior dos problemas nos servicios do ciclo da auga non é a dotación de infraestructuras. Obviamente hai necesidades, hai que repoñer infraestructuras porque chegan ao final da súa vida útil, hai que trasladar a mellor tecnoloxía disponible no momento, eso está claro, non? Pero maioritariamente non é un problema de que non haxa redes de alcantarillado, de que non haxa redes de abastecemento, non? Se os datos da enquisa de infraestructura e equipamento local están ben, o 99,27% dos núcleos de población da provincia, agás o Concello de Ourense, que é urbano netamente, non? Pois teñen redes de abastecemento. Aproximadamente a mitad destas en mans de concellos, xestionadas por concellos, a outra mitad xestionada por veciños, pero esta mitad que xestionan os concellos abastecen ao 77% da población. E é a dificultade que os concellos teñen en xestionar esta infraestructura que nos dicimos que sí existe, pois a que nos leva a prestar estes servicios. Que no caso da depuración, pois o 94,97% dos núcleos dispoñen de redes de sumidoiro, casi exclusivamente de titularidade municipal, aínda que hai algunhas de titularidade veciñal, é raro, pero existen, e o 98% da poboación que está servida por redes de alcantarillado, ao final desa rede de alcantarillado hai un sistema de depuración. Pero insisto que o problema é a xestión destas infraestructuras. Non sei se despois mo preguntaredes algún, pero como xa algún deputado, pois xa falamos desto a mañá. En esencia, trátase de asistencias técnicas á xestión que fan os concellos. Non se trata de que a Deputación coopere xestionando os servicios, a diferencia, por exemplo, do servicio do lixo, ou a diferencia do que se está barallando por aí da posible creación dunha sociedade a nivel autonómico, que esa sí que prestaría o servizo, se o Concello delega a xestión do abastecemento ou do saneamento. Aquí non se está falando disto, non porque non sea posible, temos algún caso, pero non é o programa este. Este programa é de asistencia en todas aquelas cuestións técnicas que un concello necesite para xestionar el os seus servicios. Está clara a diferencia, non? Por a miña parte, seguro que se me quedan cousas, pero como tedes a documentación... Bueno, pois agradecer a Javier a intervención e tamén, bueno, pois abrimos un turno por se queredes facer algunha cuestión que seguro que amablemente non la pode responder. Algunha cuestión que vos quedou algunha dúbida? Ninguna. Vale, pois moitas gracias, Javier, agradecer o traballo da área e nomeadamente a ti como responsable. Moitas gracias. Bueno, pois entón pasamos a votar este punto que é a aprobación inicial do programa de asistencia a entidades locais para a xestión de servizos municipais do ciclo da auga para o exercicio 2020. Votos a favor? En contra? Abstención? Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, que é rogos e preguntas. Algún rogo ou algunha pregunta? Bueno, como non hai ningunha, na comisión do pleno pasado por parte dos membros do Partido Socialista fixeran algunha pregunta, esta mañá me dixeron que non lle deran trasladado por escrito. Eu traigo aquí a resposta que vola paso a todos os grupos para que a teñades e así xa quedan contestadas as preguntas feitas na comisión do mes anterior. Bueno, se non hai ningunha cuestión, pois damos por rematada esta comisión. Moitas gracias a todos.